elfos e globos poñeran a nota de cor nas rúas e nas tendas de Lugo. Baixo cancelo e o son do pequeno comercio, a Asociación de Autónomas celebra o seu 15 aniversario con esta nova campaña de Nadal que dará comezo vindeiro luns. Unha banda eh, na rúa que vamos a darlle un pouco de, de colorido as rúas, e por eso o elfo, os elfos de Nadal que van a estar por as rúas, eh, pois eso, polas tendas das, dos asociados repartindo globos e eh, cartas de Papá Noel e, eh, bueno, algún agasallo sorpresa que vamos a dar eh, o último día. Unha iniciativa que dinamizará o pequeno comercio e que dará a coñecer xa dende hoxe as tendas dos asociados e asociadas. E entón, en redes, eh, estamos eh, xa, eso xa vai ser a partir de hoxe, eh, subindo oh, as tendas todas da nosa asociación con fotos tanto por fora por dentro para que se vexa tamén non só as tendas, senón o que se pode mercar, mercar nelas. 15 anos apoiando o comercio local a través de actividades como a Feira Outlet, o Comercio na Rúa ou a Noite Aberta, entre outras, e que agora suma esta nova campaña grazas ao apoio da Deputación. Por un lado, porque os autónomos e as autónomas e o comercio de proximidade son dos colectivos e dos sectores que peor están pasando pola crise sanitaria que está provocada pola pandemia neste momento e facémoslo tamén porque os autónomos e as autónomas e o pequeno comercio son fundamentais na nosa provincia son fundamentais para a economía e tamén para o emprego. Aproveitando a ocasión, o presidente do goberno provincial, José Tomé, quixo agradecer o traballo desta asociación ao longo de todos estes anos. E tamén gostaria pois, poñer en valor o seu traballo para contribuir ao desenvolvemento socioeconómico de Lugo, e, ao mesmo tempo, o seu labor en favor da visibilización do emprendemento feminino. Oxe nas redes e o vindero luns na rúa se arrincará e o son do pequeno comercio. Unha actividade que rematará o 19 de decembro con agasallos e moitas sorpresas festexando o 15 aniversario da Asociación de Autónomas de Lugo.